manipular, non? Por que a poboación se deixa manipular? Eu isto resumo no da necesidade de pertenza. Eu teño bastante claro isto, é dicir, a xente tende a dubidar de si mesma. Esta autocensura, non? Por manterte no pensamento único, aínda que sexa dende o silencio, non? Non sentir esa exclusión, non afrontar esa non pertenza, fai dubidar máis a xente. Por iso digo, o pensamento que non verbalizamos non fai proveito, non lle fai proveito á propia persoa. Cando ti verbalizas o teu pensamento tamén o pos para ti noutro nivel. É como se ti te escoitases e poideses ver se ten sentido ou non. E isto non é nada tan extraño, porque cantas veces temos unha idea e de repente dicimos a alguén: home, non será, e daquela ti expolo e dis: va, non, era unha tontería. No momento que o verbalizaches viches que era unha tontería. Pero tamén ao revés, no momento que o verbalizaches dis: hostia, sí, e podes seguir elaborando unha idea. Daquela eu teño claro. A poboación déixase manipular e sucumbe a pensamentos a veces, pois iso, sen sentido, porque cala. E o calar tamén, de algunha forma, boicotea o seu pensamento, silencia ou incluso para si. E desde o silencio as persoas a veces crean un diálogo interno que lles permita acomodar esa idea, ese pensamento máis xeral, máis común, máis de todos.